Son Celtia Figueiras, da Xanela do Maxín. Somos unha compañía de teatro visual de títeres e obxetos daqui de Galicia. Levamos en activo dende o 2007 e o que facemos son espectáculos para un público infantil, familiar e juvenil. A Xanela do Maxín comezou a súa andaina no 2007 e dende entón levamos creados 18 espectáculos. O Apalpador e a Nena Semedo é un espectáculo de pequeno formato, son eu, actriz e manipuladora dos monicreques. Este espectáculo xurdiu dunha necesidade de dar a coñecer este personaxe, este personaxe do Nadal galego. Introducimos tamén o que é a lingua. A nena protagonista do Apalpador e a Nena Semedo é unha nena que vive na cidade e non fala galego. Entón, ela quere falar galego e, polo tanto, pídelle ao Apalpador palabras, que como agasallo de Nadal o que quere son palabras para poder falalo. Para nós, a Rede Cultural da Deputación da Coruña é moi importante, dado que xa levamos moitos anos participando e permítenos chegar a un público que de outra maneira sería moi difícil, non?